Os alumnos que participaron nesta iniciativa tiñan como reto completar un percorrido guiados tan só cun mapa e a súa orientación. Unha proba de orientación a pé consiste en completar un percorrido no menor tempo posible coa axuda dun mapa. A clave do noso deporte é o mapa, a leitura, a interpretación dun mapa, onde ven marcado un percorrido que hai que completar. O éxito da convocatoria, con máis de 500 participantes de 9 centros educativos da comarca, avala a aposta da Xunta e dos concellos por esta disciplina deportiva integrada no programa de deporte escolar do Goberno Autonómico. Esta competición zonal que foi capaz de xuntar a máis de 500 rapaces a reunir a 9 centros, se non me equivoco, nun deporte como é a orientación, para nós é un orgullo, estamos moi contentos de que se celebrase aquí, que todos os rapaces conoceran un pouquiño tamén, un pouquiño de Boiro, e seguiremos apostando por este deporte, por todo o deporte en idade escolar. En deporte escolar se están desenvolvendo un total de 10 especialidades, pasando desde o bádminton, polo tenis, baloncesto, etc., orientación, no caso no día de hoxe aquí en Boiro, en donde máis de 33.000 rapaces na provincia da Coruña participan no deporte escolar. É un dato moi importante, é un dato de participación moi interesante que hai que poñer en valor e, sobre todo, que hai que seguir fomentando esa participación. Os gañadores desta proba zonal participarán no campeonato provincial que se celebrará o próximo día 11 en Culleredo.